cumplido. ¿Cómo estás para empezar físicamente? Bien, normal, o sea, yo ya no tengo ningún problema, tengo muchas ganas de empezar y bueno, el año pasado demostré que físicamente ya me he recuperado totalmente y nada, ahora pensar en lo deportivo, olvidarse de la lesión que tuve y nada, eso, empezar a jugar, coger confianza y nada, con ganas de empezar, como dije antes. ¿Vas a ser un jugador de más referencia del equipo, Rico? Bueno, no sé dónde voy a jugar, la verdad que nadie va a jugar arriba, por un lado o por otro, yo lo que quiero es jugar, ayudar al equipo y bueno, demostrar que la confianza que ha puesto Milo en mí, pues devolvérsela con buen fútbol. Pagaruche algo o Castellón do que che debía? Que creo que era como medio ano, unha cosa así. Sinto empezar por aí, pero... É unha realidade do fútbol que, bueno, sabemos que como está o tema económico no país e tamén a nivel de fútbol. E, bueno, a verdade que sinto por mí, sobre todo, que ainda me deben medio ano, o sea, son 6 meses que me adeudan, vivindo fora da casa, bueno, unha situación moi dura, que, bueno, que eu collo aspecto positivo é que estuve un ano sin ningún tipo de problema, recuperado totalmente da lesión, e, bueno, ese é o aspecto positivo co que me quedo. Está claro que é bastante diñeiro que me adeudan e non é xusto, pero, bueno, xa che digo, os estou aquí pensando neste ano que se aveciña, e, bueno, esperemos facelo ben e que a temporada sea positiva para o clube e para min tamén. Unha cousa que me comentaras no seu momento era que, a pesar de que económicamente o control non está ben, o feito de estar en lei concursal de alguma maneira é unha garantía, non? Sobre todo para a xente que tiveches malas experiencias neste aspecto. Sí, é difícil pensarlo así, pero a verdade que estáse demostrando que un equipo que se acolla a lei concursal ten un pouco máis de garantías que un que está sometido a ese concurso de acreedores. Eu vivino de cerca na Cultural Leonesa, nese ano que estuve en eu, ao final acolleronse a lei concursal e os xogadores que estábamos aí adeudaron uns 3 ou 4 meses e non vimos diñeiro. En cambio, do ano seguinte non tiveron ningún problema en todo o ano, o sea que a experiencia dime que sí que é un pouco positivo, ainda que é unha situación difícil que vives aí no alambre, pero bueno, ao final un pouco máis de garantía creo que sí que ten. Pasarón para ti non é un campo novo, xa dices algunha vez. Sí. A verdade que é un campo bonito onde apetece xogar cando estás noutros equipos e, bueno, sempre é un partido especial ir a xogar contra o Pontevedra, sempre o miras no calendario, ve cando xogamos nese estadio, esa afición que apoia ese equipo, que é un campo que motiva, pois agora teño a sorte de xogar neste equipo, entonces aparte de todo, o que máis saco de conclusión é que veña un gran club con unha gran historia e con unha gran afición. Se antes me apetecía xogar neste campo, pois agora ainda máis. E para asegurar van a ser os demais que veñen motivados, habrá que sacar a motivación. Está claro que vamos a ser un dos equipos a batir, claro. Eu tuve na outra parte, cando viña a xogar contra o Pontevedra, pois estaba máis motivado do normal, entonces agora temos que aceptar que os outros van a vir a demostrar e que tamén queren estar neste club, nesta institución, entonces pois nós temos que ter esa motivación día a día, pero bueno, eu creo que todos os que vamos a vir este ano aquí xa temos presente isto e creemos que o equipo vai salir motivado todos os partidos porque non queda outra e porque defendemos a unha institución con tanta historia. Bueno, Jacobo, de Cangas a Pontevedra, por tradición podía ser un paso adelante, por la historia más reciente, casi se podría interpretar, vengo de un equipo que ha rozado el ascenso a otro que le ha costado más llegar. ¿Tú cómo lo interpretas? Bueno, pode ser de segunda B importantes, pero non foi así, renovaron e a xente pouco a pouco está seguindo. Buscas agora un trampolín despois da temporada que fixeche e intentar chegar un pouco máis arriba no fútbol. Faltan moitos compañeros por chegar, que che parece o proxecto que está intentando facer o Pontevedra con xente de aquí, con ex-pontevedreses precisamente, con algún outro chegado de fora, pero sempre cun perfil parecido? Creo que é un proxecto ilusionante para a xente de Pontevedra, a xente da casa, xente que vai aportar máis ganas, seguro, vai a vir coa ilusión de mostrar en Pasarón, é un campo bastante importante,
o equipo terá que darlo todo, con xente daqui ou de onde sea. Entonces vamos a mirar como vai a temporada. Eu pido a afición que vamos a ser un equipo xoven, con ilusión, e terán que apoiar en todo momento. Que un feito é que moitos xogadores, cando visten a camiseta do Pontevedra, veñen de outros equipos con menor exigencia e que lle pode pesar un pouco a responsabilidade, non? A veces temblan as pernas cando sales, estás acostumado a xogar con 500, 800 personas e de repente te ves con 3.000, 4.000, pode pesar eso. Bueno, iso tamén, pero iso hai que mirarlo. Eu veño de xogar unha fase onde hubo bastante xente, xoguei no Sardinero, por sorte, e foi unha experiencia bonita. Eu non creo que cambie a miña forma de xogar por xogar en Pasarón, vou a seguir xogando igual, o meu estilo de xogo e intentar o facer o mellor posible. Os dous por un ano ou... Sí. Sí, un ano. ¿Algo más? No. Bueno, pues gracias y hasta... Gracias.